Empecé a escribir tarde, un pouco de casualidade. A mí o que me gusta de sempre é ler. Aínda agora, se me dixeran que me definise, eu diría que son, sobre todo, lector, porque a mí o que me gusta é ler o que escriben os outros. Pero o certo é que, cando xa tiña perto de 40 anos, o certo é que, pois un pouco medio casualidade, medio azar, empecé a escribir algúns relatos que, de algún xeito, publiquei, e como despois, entre os dous libros primeiros que escribín, dous deles recibiron senllos premios de certa importancia, pois foi cando empecé a pensar que realmente o que escribía eu lle interesaba a alguén. Entón, foi un pouco como unha bola de neve que baixa pola aba da montaña, é dicir, vas collendo seguridade, vas, digamos, interesándote máis polo feito de escribir, e ata que chega o momento, como é na actualidade, na que a escritura, que antes tiña un papel subordinado na miña vida, pois agora realmente ten máis importancia e ocupa unha boa parte das horas que podo dedicarlle cada día.